Neste vídeo imos ver como extraer datos dun ficheiro de Excel ou dun ficheiro CSV. Comezamos, como sempre, cun directorio de traballo que xo teño montado de vídeos anteriores, no que xa teño colocado o material que necesito. Iso sempre é o que hai que facer antes de abrir RStudio. Ben, teño xa un proxecto que orienta un acceso directo preparado para abrirlo. Abro desde aquí entonces abre mantendo que teña en memoria a última vez que o pechei. Ben, podo prescindir porque vou empezar con un script novo. Entón, primeiro, tipos de datos. Temos ficheiros de Excel e temos ficheiros CSV. Normalmente en Windows non se ve este .csv, pero forma parte do seu nome. Que significa este tipo de ficheiros? Este tipo de ficheiros son ficheiros de texto, pero preparados para datos, como unha folla de cálculo. De feito, o habitual é que se o abrides en LibreOffice pregunta se están separados por punto e coma, etc. Pero simplemente para que vexades. Isto é a estrutura típica dun ficheiro CSV. Primeira fila, nomes de variables, e despois en cada columna unha variable, visto desde unha folla de cálculo. Hai pequenas variacións dun ficheiro CSV a outro que se ve abrindo como ficheiro de texto. Aquí comprobamos que, efectivamente, só é un ficheiro de texto común e corrente. Na primeira línea, nomes das variables. En cada columna hai unha variable diferente. As columnas están separadas por un punto e coma. Neste caso, porque pode ser un tabulador, pode ser unha coma, pode ser un espacio en blanco, hai distintos valores que poden separar. Eu habitualmente é o que uso, un punto e coma. Eso é o que me separa unhas columnas de outras. Entonces, en cada fila hai o mesmo número de puntos e comas porque temos o mesmo número de columnas, senón non abre ben. Despois vense, entre comillas, ficheiros de texto. En este caso non aparecen, neste exemplo. Neste sí. Outro aspecto que pode cambiar: o separador decimal. Este é unha coma, é o estándar non anglosaxón, pero podría ser un punto. Entonces, resumindo, ficheiro CSV son ficheiros de texto con datos organizados en columnas. Cada columna ven separada por un símbolo, que pode ser un punto e coma, o que uso, ou pode ser algún outro. Teredes que indicar o símbolo que lle corresponde. E despois tamén hai que indicar se na primeira línea están os nomes das variables, o habitual é que sí, e o separador decimal. Pero de momento quedemos ca característica do que é un ficheiro CSV. É un formato moi cómodo, posto que é pouco complicado, e ao ser só o texto pode ocupar menos espacio ao agardar. Ben, como se ven este tipo de datos? Dentro das chuletas que vos deixei, a número 1, cargar datos. Aquí informo-vos, digo-vos, distintas formas de ler un ficheiro CSV. Por exemplo, separado por punto e coma e usando coma para os decimais. Podo coller isto e usarlo para abrir. Se
Entonces ese separado por tabulador, usando coma, incluiría este parámetro, separación tabulador, decimal punto, distintos parámetros que van cambiando. Vale. Copio. Estas dos líneas son comentarios, no se van a ejecutar. Son comentarios porque aparecen detrás de este símbolo. Son informativos. Para poder, cuando hacemos código, debemos colocarlos para o volver a abrirlo, saber lo que teníamos puesto ahí. Ben, xa temos unha línea de código. O comando é este, rea csv2, abrir un ficheiro de tipo csv2. Entre comillas, debe ir o nome do ficheiro. En particular vou abrir exemplo.csv. Podedelo escribir directamente, pero hai un truco que facilita a apertura cando é complicado de escribir. Se poñedes o cursor entre comillas e apretades na tecla de tabulador, davos a opción de seleccionar un ficheiro. Con isto, R vai ler e extraer os datos dese ficheiro exemplo.csv. O poñer igual a variable, estamos dicindo non só que os abra, senón que o almacene en memoria que chame variable. E por norma, en vez de variable, acostumo a chamarlle datos. Entonces executo e aquí o teño data, datos, un obxecto de 96 observacións e 5 variables. Podese ver premendo nesta cuadrícula 5 variables, 5 columnas. Estas representan valores de diamantes, carácter, seu peso, tipo de color, tipo de calidade, tipo de certificación e precio. É un exemplo típico de datos que anda por internet. Ben, de todas formas podemos mirar cal é a estructura desta forma, str de datos. Aquí aparece. Isto que aparece aquí tamén se ve premendo nesta flechiña. De que me informa? Tamén 96 observacións de 5 variables, carat e numérica, price tamén porque enteiro, integer, e as outras tres son caracteres. Podo ver un pouco como son, bueno, xo vin antes ao premer na cuadrícula, pero tamén a posibilidade de sacar as primeiras, as 6 primeiras líneas ou as 6 últimas. Con isto xa temos aberto un ficheiro CSV. Con isto vemos que o que se abre é unha estructura de data frame. Con o comando rea csv2 o que se abre sempre unha estructura dese tipo. Podes pensar nel como unha matriz con algo de complicación, porque non é unha matriz realmente. A matriz é outro tipo de estructura, pero a estructura típica de datos é en R o data frame, columnas de distintos tipos de datos. Cada unha delas é unha variable. Ben, como o guardaríamos? Se eu quero guardar uns datos en formato CSV, o comando equivalente que creo que non está, pero que estaba pronto, igual que rea csv2, se podo escribir write.csv2. Quero guardar aí datos. E necesito darlle un nome ao ficheiro no que o quero guardar. Con isto xa tería un novo ficheiro de datos.
podemos ver que está aquí. Podes abrir entonces é similar ao que vos enseñei antes, pero aparece unha primeira fila cos nomes de cada línea. En principio non, para estes datos non é útil. Podo quitarlla ou podo facer que non garde con esa característica simplemente indicando que non me poña os nomes de renglón. Aquí xa se ve que aparecen as 5 columnas en os números do principio. Ben, isto en principio é como extraer datos de ficheiros CSV a forma simple. Ahora vamos con como extraer datos de ficheiros de Excel. O comando en principio non o coloquei na chuleta porque é moito máis cómodo facelo de outra maneira, polo menos a primeira vez. Vou extraer datos deste ficheiro de Excel. IGBM son datos de cotizacións de 3 días da Bolsa de Madrid nun ficheiro XLSX, ou sea, de Excel. Ben, a forma práctica de abrirlo a primeira vez é con import dataset. Podría abrir tamén os ficheiros anteriores de texto, pode abrir ficheiros de determinados programas de estadística, SPSS, SAS, Stata, pero en principio vou escoller de Excel. Busco o ficheiro que me interesa. Entonces RStudio xa detecta o tipo de datos que corresponden e fai unha proposta. O primeiro son caracteres, numérico doble, numérico, numérico, doble, volumen. Di que é carácter, a pesar de que o volumen debería ser numérico. Por qué? Por este símbolo de aquí, un NA. NA en R significa que non hai ese valor, que ese dato está vacío. Entonces, en principio, RStudio, cando hai un ficheiro de Excel, non nos sabe, hai o que indicar. Hai distintas cousas que podemos modificar nesta apertura de datos. Por exemplo, NA. Que tipo de símbolo usamos para datos ausentes? Aquí é NA, pero podía ser calquera outra cousa. Solo con facelo xa identifica que os NAs non existen, estos xa son dobles, etc, etc. Aparecen data como carácter cando en realidad debería ser data. Sin embargo, é un pouco complicado, non nos identifica correctamente. Acabas de comprobar que os vai desaparecer porque dependen de formatos, entonces mellor deixalo como estaba. Podíase modificar desde dentro de R, pero como non nos imos usar, pois é suficiente así. Despois, que nome lle queremos dar? Podo lle dar nome datos ou nome, bueno, IGBM estaba ben, pero por exemplo diario, porque son de un día. Que folla abrimos? Por defecto sempre colle a primeira, que era un Benres 4, pero podía escoller calquera das outras tres que ten. Se queremos a primeira, normalmente non é necesario modificar isto. E o rango, en principio, según como teñamos, se só queremos unha parte dos datos, temos que indicalo aquí. Se non, neste caso é suficiente con colleros todos, non marcamos nada. Ben, aquí non se ve porque non hai moito espacio, hai un código. Ese código é o que usa internamente RStudio
para abrir os datos. Podemos copialo e así a segunda vez que queiramos abrir estes datos non é necesario que fagamos todo isto. Podemoslo facer con código. Isto permite copialo. Con isto poderíamoslo importar. Aquí aparece o código tamén. Viego é para ver os datos que se abren. Non, en principio non debería ser necesario. Que temos aquí? Que uso un paquete. Para abrir ficheiros de Excel necesito o paquete ReaxXL. Se non o tendes instalado, hai que instalar. Execútase e gárdase desta forma. Ben, así, tendo este código, poden modificar. Por exemplo, parece máis apropiado chamar V4, porque vou abrir as outras dúas follas de cálculo, que se chamaban, recordo de antes, L7 podemoslo comprobar. V4, L7 e M8. Vale, executo, control enter e teño ahora tres obxectos V4, M8 e L7, os tres días. Podo verlos: nome, sector ou empresa, última cotización, diferencia respecto ao anterior, máximo, mínimo, volumen, os sectores non lles poñen volumen, efectivo e data. Con isto xa teño un ficheiro aberto de Excel. Para guardar, eu recomendo sempre guardalos en ficheiros CSV. Simplemente eso. Guardaros en formato de Excel. Hay un paquete que se puede instalar. WriteXL funciona bastante ben. Hai máis, pero este dos que vin é simple e cómodo, non permite grandes cousas, pero é práctico. Entonces instalei, non? Ben, ahora está no disco duro. Instalarlo solo hai que facer a primeira vez, pero hai que abrilo do disco duro para a memoria sempre que o queiramos usar. Como funciona? Que comandos usa? Bueno, isto é a axuda, help. Podemos, se sabemos un pouco como traballa, podríamos usar aquí. Se non, en Package, marcando, premendo aquí, dinos Write XLS ou WriteXL. Bueno, ten algúns defectos, sí. Esta era unha cosa que antes se oía en Windows, que foi retirada porque era moi molesta, pero a alguna xente debelle facer gracia.
Ben, que me di a axuda? Que usando un write xls un nome de ficheiro, perdón, un nome de obxecto, un ficheiro, e mellor no exemplo. Por exemplo, gardo v4 ben, con isto xa temos un ficheiro XSLX para con os nosos datos v4. Unha posibilidade que temos, estes ficheiros cos que traballei neste vídeo non son propios de R, son comuns. CSV funciona ben para traballar con R, Excel funciona ben para traballar con Excel, R tamén o manexa, pero en R hai formatos específicos que resultan máis cómodos. De feito, tanto en CSV como en Excel perdense propiedades de obxectos de R e ás veces pode ser un problema. Non sempre, xa vos digo, guardar en CSV é moi cómodo, pero para que conserven as propiedades de R hai un tipo de formato RData. Imaginade vos queredes ahora guardar os datos iniciais L7, M8 e V4 nun ficheiro para usaros máis tarde. Podes facer da seguinte forma: save os obxectos datos L7, M8, V4 no ficheiro que vou chamar sessionester.rdata. Isto empaqueta eses 4 obxectos de forma que podo reutilizaros máis tarde. Executo, control enter, aquí me aparece. Este formato é o que usa este punto redata para ver, é o que garda a sesión. Vos cada vez que pechades formas un punto redata cos datos que están aquí metidos na memoria en punto .rhistory cos comandos que usastedes e que podedes ver aquí nesta pestana. Ben, entón guardamos eses 4 obxectos. Como recuperamos? Para que o vexades, vou limpar a memoria. Ahora non hai nada aquí. E podo cargar, ponendo o nome entre paréntese, os obxectos que teña guardado en RData. Executo e automáticamente xa os teño, xa os podo usar con exactamente as mesmas propiedades que tiñan cando os guardei. Ben, e hasta aquí esta sesión de extraer datos e guardalos con R. Podo guardar isto, podría usarlo como chuleta para recordar estes comandos. Pero acabado en .r, co cal teño un novo ficheiro de código.
garda memoria, e aquí me aparece o ficheiro, podo abrilo, podemoslo ver con outro. Isto é o que eu executei nesta sesión.